Os mariscadores de Rianxo verán incrementadas as súas zonas de traballo nos próximos anos. Esta ampliación será posible grazas ao proxecto de dragado previsto na zona do río, da que se extraerán 60.000 metros cúbicos de area. Cada próxima campaña tamén temos aí un plan que está aprobado pola Xunta Xeral, que é un proxecto que estamos realizando cun biólogo, que é dun dragado, fixamos un estudio para facer un dragado de 60.000 metros cúbicos da nosa zona do río. Ese plan está previsto facelo en 4 anos, en 4 anualidades. Vamos facer 15.000 metros cúbicos cada ano e tamén é para facer unha ampliación de traballo nestes últimos 3 anos bastante importante e vamos intentar ir a por todo neste plan. A piques de finalizar o estudo por parte do biólogo, a confraría traballa xa na solicitude dos permisos. Unha vez reúna todas as autorizacións, tratará de buscar subvencións en diferentes administracións para axudar a executar o proxecto. Vamos empezar xa, esperemos que este mes este biólogo xa nos teña o plan feito, o proxecto, vámoslo presentar en Costas para que nos lo aprobe, que son quen teñen a primeira palabra para poder autorizar o tema de vertido e todo eso, e máis do dragado, e depois intentaremos tirar por medio de axudas. De non ser así, a intención do Pósito é acometelo con fondos propios durante 4 anualidades.